¡Opa, Centella de Boa! ¿Qué tal, oye? Ven. Teño para dar 12, oye. ¿Limpar ahora? No. 180. Yes. Sí. Teño bandeja adentro. ¿Sabes qué vamos a hacer, oye? Un culán. O volcán. También hay gente que llega por volcán. Ainda que creo que o que conocemos todo de culán. De chocolate. Y con que pega muy bien o culán de chocolate. Esto está bien así. Con un xeado. Calor, frío. De plátano. Bueno, pues nada. Cousa rica. Hoxe vamos con culler, poñernos o postre. E comezar un anaquiño de xeado, un anaquiño de culán, eso é brutal. Donde está a diferencia en facernos un bo culán e o xeado que non o traigan feito? Tamén por alguén experto. Porque, cuidado, en Galicia se están facendo unhos xeados, están facendo unhos yogures, estánse facendo cantidade de produtos con laces, con froitas, que xa teñen certa ou previa elaboración, que son brutales. En este caso, comentaronme que este xeado era espectacular. E non hai outro mellor que Rafa Durán para mandalo a ver e que faga a comprobación. Extrañame que non cheje e que non volo porque este é moi larpeiro, é capaz de chejar sin él. Así que a ver se non o manda por unha empresa ou por alguén en moto, non sei por onde nos mandará, pero a ver se ven, porque, por dixo, é moi, moi lampón. Rafiña, amigo, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído Epa. No obradoiro de xeados, chef. Sí, iba a dicir na fábrica de xeados, pero isto é un obradoiro de xeados, non? Pois sí. Iria, que aquí unha experta artesá de facer xeados. Eu son o reporteiro recadeiro, sempre estou ao servizo do cociñeiro. En este caso pediume xeado de plátano. Facedes, non? Por suposto. Pois mira que tranquilo me quedo. Por que son tan vos os xeados que facedes aquí en Vico de Xeado? Bueno, pues principalmente temos unha granxa propia, polo tanto, producimos nos o noso leite. Vacas galegas. Por suposto, alimentadas dunha forma moi controlada, vale? Con millo cosechado por nos, sí. Unha dieta moi equilibrada. Bueno, tentamos sempre escoller produto galego, sempre que non se... Plátanos aínda non se dan aquí, no, pero é único, ¿no? É único, pero plátano canario. Os ingredientes, diferentes tipos de azúcares, vale? Leite en polvo para aportar proteínas, neste caso nata para aportar graxa, e por suposto o noso leite, e o ingrediente de sabor, que sería neste caso o plátano. Perfecto. Vale. Todo isto é sometido a unha pasteurización, neste caso unha baixa pasteurización a 65 grados, para evitar ningún tipo de bacterias ou patóxenos. Homoxenizamos, vale, para que as grasas homoxenicen ben, bueno, se dispersen. Se mesture todo, sí, ben, verdad? Correcto, por así decirlo de forma sinxela. Sí. Arrefriamos todo o mix a 4 grados centígrados e de aí pasámoslo a unhas tinas de maduración para que todos eses ingredientes se hidraten, se solubilicen para mantelos. Sí, e conseguir outra vez esa homoxenización, que todo se xunte, que todo se mesture. Pero iso está frío ou non? Sí, por suposto. Hai que mantelo a 4 grados centígrados. Aí se está conxelado todo o tempo, non? Bueno, conxelado non. Mantense frío, vale. Deixámoslo normalmente dun día para outro, pois ao día siguiente, mantecamos o xeado. Sí. A mantecación consiste, mediante axitación frío, darlle ao xeado esa consistencia helada. Simplemente batendo coas máquinas, pero batendo, como cando faz nata, non? Pois unha cousa parecida, sí. Vale. E aí sale o xeado xa listo a menos 8, menos 9 grados, listo para comer. E o plátano cando se lle meteu? Neste caso, cando está frío. Vale, antes da maduración, non? Correcto. Teño todo... Da mantecación. Da mantecación, antes da mantecación. Sí. Teño todo clarísimo, Xoanqui, vale, che? Vale, perfectamente, claro. Home, claro, xa sabía eu que sí, porque mellores mans non podíamos ter caído. Graciñas por atendernos, Iria. Gracias a vos. Por certo, abrese o telón, falando de plátanos, abrese o telón, e vese unha mona comendo un plátano, pero ven un camión, pasa allí por riba. Como se chama o cuadro? A Mona Lisa. Hasta logo. Adeus, compañeiro.
Mirade. Buah. Bueno, probáome, ¿no? Por favor. Duvidades, esto sí, voy a probar uno. Buah. Imos deixar, mira, está duriño ainda. Ben, 10 minutinhos aquí fora ou 15 minutinhos vai a quedar, eh? Oh! Como se nota, eh? Cando os xeados son así naturais, están feitos na casa, con ben traballadiños, nótase, é moito, ademais. Bueno, aquí imos a facer unha especie de garrapiñado. Non imos a chegar o garrapiñado. Ten que, para garrapiñar uns cacahuetes ten que pasar polo menos unha hora. Pero, cando fundese xa o azucre e comeza a formar ese caramelo, se deixamos nun papel de forno a refriar, aí fórmanse como unhas costriñas de caramelo con, neste caso, cacahuetes, que son moi, moi, moi agradables. E para un postre é moi polivalente. Aquí venlle ideal. Caramelo, xeado, chocolate. Pero falamos tamén do cacahuete, os cacahuetes, ou as améndoas, con chocolate, coidadiño e con xeado. Vale, pois por aí vai a cousa. Aquí temos un bloque que imos a facer. O xeado, temos o chocolate que imos a derretilo, mínimo un 70%, de cacao, ten que ter. Estos son, bueno, están as medidas depois ao final, pero son uns 170 grados, gramos. Que imos a derretilo un pouquiño de manteiga. Despois, o que imos a facer é, con este azucre, misturar os ovos, batimos ben, e botamos un pouquiño de cacao, un pouquiño de fariña, e aquí teño unha copa de licor café que imos usar a metade. Manteiga, fariña, para os moldes, que imos a pintalos con un pouquiño de manteiga, e despois fariña, para que non se peguen, despois desmoldar perfectamente e non complicarnos a vida. E despois teño aquí unhas cereixas, teño uns moretes que isto é para un pratado, e igualmente un prátano. Que se teño tempo, fago forno, se non vai así nun pratado, que péxalle moi, moi ben. Con dúas folliñas de menta, poñemos un prato aí de primeira categoría. A ver, o xeado, iso sí, este tedes que ir a mercalo. Agora, complicado, os ingredientes son raros. Dixen aquí, que non sei se me esquecín, que este é azucre de vainilla, creo que non o dixen. O resto, sinxelo, máis sinxelo, imos a ter un postre de primeira, Cuidado, de primeira. Bueno, mirade. Teño para o baño María unha tarteira, unha pota, un cazolo que teñades por aí con algo que xa date para poñer en riba. Eu o que fago sempre, nunca deixo que este en contacto auga co recipiente do baño María. Co vapor chega. É simplemente para fundir. Así que mirade, non temos máis que isto, 9, 8, 7, xa comenzará a levantar o vapor. E o único que temos que facer agora é manteiga, xa botamos, e despois, para que se desfaja antes, metemos o chocolate. O chocolate, faja antes, quero dicir, o metemos en anacos. Vale. E canto máis pequenos, pois menos temos que esperar. Podes facelo no microondas e demais, pero este é o xeito de toda a vida, eu estou feito a facelo así. Así que así vai a ir. Vale, adentro. Pouquinho a pouco, aí sin prisa. O teño 7, hei de baixar, despois cunha varilla imos darlle unhas voltiñas. E xa nos poñemos a remexer nun cunco. Moi ben. Veña, continuamos. Para meter as cousas no forno. Cunco, dos grandes. Azucre, para dentro. Ovos. Catro. Tomadas medidas. Ben. E 4. E agora a batir. Quieto. Collina. Pilleina, a cascarilla esa que se colaba. E a darlle brazo.
Vale, aquí batemos, até que consigamos unha... Batemos ben, eh? Temos que conseguir... Así que, en vez de clarificar todo isto, amontar un pouquiño... E despois é cando imos a meter o resto dos ingredientes. Pensad unha cousa. Ahora mesmo estamos poñendo a fundir o chocolate, ca manteiga, non? Cando mesturemos, se iso sale de aí moi, moi quente, pode chegar a callar aquí dentro. Polo tanto, unha vez que teñamos derretido o chocolate ca manteiga aí, temos que deixar que tempere un pouquinho, que se poña un pouco morna. Porque senón, o que vai pasar é iso, vale? Pódese nos callar. E aquí o que temos que facer é montar un pouquinho. Non fai falta tampouco montarlo moito, pero un pouquinho sí que é interesante montarlo, eh? Vale, cantas cousiñas, cantos postres podemos facer con uns ovos, con un pouquinho de azucre. Despois variamos un pouco con chocolate, pero, oye, intentamos aquí en esta chevo con cousas que teñades na casa. Repostería, pois anda que non hai cursos agora mesmo, repostería. E cuidado, as docerías que temos xa en Galiza, eh? A xente xa interesa moitísimo máis por eses doces xa máis artesás, xa empeza a tirar as cousas por aí. De feito, os turróns e demais. Eu non sei, pero cantidad de xente que sabe a buscar os específicos, os xeados específicos a ese sitio, os yogures exactamente igual. Bueno, veña, seguimos. A ver como vai isto. Quieto, apaga xa o lume, xa nos chexa. O calor xa chexa. Bueno. Aí vai derretindo, vedes como cortamos o chocolate e non cortamos a manteiga. Aquí temos enteiriña, vaise desfacendo, xa non vai falta, o teño apagado, eh? Ten aquí calor máis que suficiente. Bueno. Fariña. Vale. Cacao. Por se fora pouco, cacao. Vou deixar un pouquinho despois para un pratado, verdad, ben vai? Aí está. E outra cousa tamén moi importante para mí, moi, moi importante. Porque sube para arriba o sabor do chocolate. Sal. Ben, aquí, cando chegamos de punto, temos que ter unha forza de voluntade tremenda, non? Aí é onde a nosa personalidade, o noso carácter. Chisquiño de sal. Porque isto, o arrecendo queda, dan ganas de... Ai, o cacao, manteiga, estás rindo, aí teño compañeiro, Alvin, que se escaralla a risa, pero sabe que é certo, sabe que huele moi ben. Metes aquí este cacao e ainda non metimos aquí outro aromatizante que temos máis, eh? Cuidado con este aromatizante que temos aí. Pouquiño, un chisquiño, non vos pasedes. Estades vendo moito, que pasa que eu sempre boto de máis por si sobra. Aí. Por si sobra, solo por si sobra. Uau, agora sí. Como se colla cunca do viño, así, non? Así collas así, metendo o dedo gordo por dentro, non? É parte importante. Vale, veña. Rematamos con isto. Centrámonos. Aquí con 4 voltas, sabedes que vai todo, eh? Témolo. Vou quentar un pouco, non, que non lle fai falta, non é cuestión de calor, é cuestión de paciencia. Ponto, é que non hai máis. É cuestión de paciencia, non é cuestión de calor. Ben. Agora sí. E mesturamos. Vale.
Retiramos. Está quente, ¿eh? Mirad cuando sale, cómo sale o fume. Así que, ahora, si queremos poner un poquillo morno, o esperamos, o buscamos otro cunco para resfriar. La resfría ya muchísimo antes. Bien, un segundinho que aquí a lengua tiene que hacer su trabajo, ¿eh? Queda mucho. Vale. Ahora sí. ¿Cómo tenemos esto? Vale. Poquillo a poco. Y venga para adentro. Antes quería jarrar ahora. Prestad atención porque esto es un dos postres que... Bueno, salimos con... Nunca pasó de moda, yo pienso. O sea, empezaron los franceses, pero nosotros, desde que descubrimos, sí que es cierto que es raro, ¿no? Los restaurantes ya, cantidad de deles están ahí. Y ya veces que podemos quitar lo vicio en la casa. Después, efectivamente, cada uno de los restaurantes tenía su punto. Aromatizan con fragancias, con otras froitas. Sí que hay que probar. Pero ahora, es un postre chulo, ¿eh? De eso es para coger... una sobremesa, después coger poner un domingo ahí en la mesa con un xeadiño, ya lo podemos estar feito de un día para otro. Bien. Y ahí está. Listo. Fuera, esto dicho ahí, por si acaso. Venga, ponémonos con los moldes. Limpamos. Os moldes valen estes, valen os... Tienen que ser un poquillo rígidos, que aguanten un poco. Yo tengo unos. En la casa son bandejas. Son bandejas así y ya venían los moldes. Todos son de aluminio. Esos van para las baixelas. Merquei, yo que sé, ¿cuántos mercaría? Mercaría seis o así. Seis bandejas de esas, y ya tengo, bueno, más que suficiente. Yo tenía por aquí una brocha. Y ahora, ¿qué vamos a hacer? Bueno, o que hacemos miles de veces, ¿no? Con cuando hacemos un bizcoito y demás. Metemos grasa, que puede ser manteiga, puede ser un poquillo de aceite de oliva, porque al final esto no va a alterar el sabor, nada, es simplemente para desmoldar. Después, si hay otro tipo de moldes, incluso con papel sulfurizado, ¿vale? Ya nos vale también. Aquí si hacemos así, ya tenemos a manteiga que está morna, está todo el tiempo, déjase desfacer bien. Y después vamos a ir para a pía, para no manchar mucho, y con un poquillo de farina. Xa os temos. Co prátano. O prátano vou no cortar. O que vou facer con ele, cortalo así un pouquinho ao longo, voulle enterrar unhas pedriñas de sal, así, ao longo do prátano, e depois vou no metelo ao forno. A torralo, a facer un pouquinho de crocante de prátano. Tamén para o platado, é outro xeito. Collemos un prátano, e iso tamén o podemos estar feito, do día anterior. E despois, para un platado, por suposto, ou un prátano natural, ou caguera froita. Prácticamente, o culán é o bon que ten. Que metes un chocolate deste, pero cuidado, que lle metes unhos amorados todo ao redor, ou un xado de amorados, pejaría moi ben, a menta, pejaría moi ben. Vale, listo, fora e fora, e agora... Vou vir para aquí, porque así mancho menos. Vamos deixar aquí o oco. Se non hai dicho todo perdido, pero aquí o chollo iste. E coller en cada un destes, facemos así, e depois facemos así, todo ao redor,
e vaise pejando. Vedes como vai pejando toda a fariña? A xusta e precisa. Para outro. Este témolo listo. Vedes, un poquinho de fariña. Vai quedando por aí e así todos, todos os moldes. Siguiente. Fora. Vale. Aí está. De todos os xeitos tamén, este tipo de moldes, o bon que teñen, e que a ser maleables, este xa o teño tamén, están todos listos xa. Pois veña, vamos. Ao ser maleables, estes abren e listo. Non deberíamos de ter problema en despegalos del, como, son como os de silicona, sabedes? Tamén non debería haber problema en despegarnos del. Pero, se non tedes, pois mira, aquí a idea tamén a tedes. Fora, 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 fora e fora. Moi ben, enchemos e para o forno. Aquí a culler. Aquí temos a bandeja de forno. Vale. Damos ya unha voltiña. Aí está. Torpón, ¿verdad que vos dixen que era torpón? Pois pues eso, torpón. Veña, vai. Vai, veña. Uau. Así ha de chejar. Eso, Veña, un. Adentro. Culán o volcán. Eso, non chegamos ao borde, senón faise demasiado. Vale, non podemos meter o dedo na boca mentres cociñamos, está prohibido. Xa sei que é un reto para todos vos. Pero eso que estaba pensando de hacer... No. Mala educación. ¿Por qué no está del bosque? Si no, agarré el carajo, si no, ella metía yo de una boca allí para adentro. Va a haber pejas hoy aquí, no, Prato. Pejas, pero de pejas de pejar, no pejas las que andan voando, Pejas, a mí que me toca. Hay que medir todos que sean igualiños, por la misma beira, que no vaya dos centímetros un de más o de menos, que si no, sí que hay seguro. O forno. 180, 12, 15 minutiños, vale? Teñen a culpa. Aquí non podemos meter o espeto. E mirar, sabedes, cando no biscoito, collemos un espeto, un coitelo, e se o espeto sale limpo, pois entón que xa está feito. Aquí non, aquí vai a salir sempre manchadiño, Aquí ese truco non o fagades, Vale. Imos pro forno. Veña. Vamos allá. ¡Yepa! Muy ben. Mirade. Para vosotros é o chisquiño deste ollo. Deste, de que hai aquí. Para min son entre 12 e 15 minutos. Voume poñer... A intentar a ver si garrapiñamos aquí con todo esto. E vémonos ahora, no chisco de este ollo. ¡Hasta ahora! Xa recende por toda a cociña. Non sabéis o que vai a pasar aquí dentro de pouco. ¡Oh, qué rico! Qué ben. Abrimos aquí que teñemos unhas pouquiñas de cereixas. E xas deixamos tamén para un platado. Con moito cuidado, para que teño aquí de cereixa. Con moito cuidado, retiramos... O culán, o volcán, fora. Agora, esta maravilla de xeado. Collemos e facemos así. Un ou dous, que me decides? Dous, non? Hoxe van dous. Este así, non quero darlle máis forma. Aí.
este otro. Ahí. Oye, cuidado como hule también, ¿eh? Fora. Así. Ven. No me dejaron muy longe. Esto, que me quedan 5 más para empratar. Aquí. Y ponemos unos froitos así vermellos, ¿vale? 3. Como tengo unos morotes aquí, pues van otros morotes también por aquí. Un por aquí. Otro por aquí. Y otro por aquí. Y mirade. O que fixemos, ven, aquí tenemos os cacahuetes. Que dalle un crocante e un toque moi, moi, moi especial ao prato. E teño o prátano, que botei unhas sariñas de sal, e quedou espectacular. Que, por suposto, vai a ir un para aquí e outro para aquí. Con un chisquiño de verde que lle poñemos aquí. Nunha menta, non lle botedes perexil hoxe, eh? Quédanos listo para comer. Imos aí, para a esquinilla da mesa, facemos resume e seguimos falando. Ta agora. Para edulcorar o noso padal, imos cociñar un culán conxeado de plátano. Para facelo, comezamos derretindo o chocolate coa manteiga. Despois, nun cunco mesturamos os ovos, o azucre, a fariña, o cacao, sal e licor café. Metemos estes preparados dentro duns moldes enfariñados. Enfornamos durante 15 minutos a 180 graus. Nunha tixola mesturamos o azucre cun chisco de auga e os cacahuetes. Remexemos ata formar o caramelo. Arrefriamos e reservamos. Empratamos o culán coxeado, os cacahuetes, os froitos e listo para comer. Bueno, e aquí o temos, o culán. Vamos a abrirlo de todo, aí. Esto é o que buscamos, vedes? Sabedes como está isto? Isto ten un calorciño agora mesmo, que despois contrastado co xeao, vamos a meter ese bocado e vamos a ver a gloria. Sabedes que é gloria? Bueno, pois cando botedes o bocado na boca, vos la presento. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Fuh. ¡Qué rico!